O Partido Popular de Ribeira inicia a ruta de cara ás próximas eleccións municipais. Manterán xuntanzas nas 9 parroquias e celebrarán reunións sectoriais en ámbitos como a cultura ou o deporte. Un cento de militantes e simpatizantes do Partido Popular de Ribeira acudiron onte a noite a tradicional reunión que cada xoves anterior a un pleno ordinario se celebra na sede da formación en Santa Uxía. Nesta ocasión, ademais de explicar os puntos da orde do día do pleno, fixose un repaso á actualidade política, onde se deron os pasos preparatorios cara a unhas eleccións municipais en maio, nas que a consigna da formación encabezada por Manolo Ruiz será Partido Popular só hai un, e para que goberne únicamente cabo o apoio ao Partido Popular. Neste contexto informouse que Elvira Piso Sarnoso será a encargada de elaborar o programa electoral, tarefa na que estará acompañada por Anxo Martínez Torres. Manolo Ruiz avanzou que, ademais de manter xuntanzas nas 9 parroquias, celebraránse reunións sectoriais en ámbitos como a cultura ou o deporte, ámbitos nos que se contará con destacados independentes da vida local, con experiencia contrastada nestas materias. A xuntanza rematou cos preguntas e impresións que quixeron compartir moitos dos asistentes.